Eres Fran? Eu son Fran, e ti eres Nacho. Sí. Encantado. Hola. Eres o cámara do programa, non? Trae a chavalada perto allá que acollín ali na estación de tren. Ven de Madrid, non fala moito. Vamos. Pero é moi boa rapaza. Vou contigo, vale? Loco, pues sube pola porta con máis xente, loco. Hola chavales, benvidos a un novo capítulo de Wild Cocktails. Eu son Fran, aquí está Nacho, que tal Nacho? O perdigirte que é moi gracioso tamén. Onde vamos, Fran? Vamos a buscar os cócteles, eu digo ao principio, ti tamén que estás seguido preguntando a mesma tontería. A ver Nacho, joder, ten un concepto, saca de aí, joder. Ten un concepto revolucionario. A ver, si seguides traballando así, eu marcho para casa. Saca de aí. Joder, tamén vai a carallo de traballo que nos mandaron, Eu estaba mellor no lugar, eu ali, sabes, que a miña... Que? Nacho, joder, ven aquí, hostia. Nacho, joder. A ver, a ver. Vamos, vida modo, joder, vida modo. A ver. Vida modo, hostia. Me cago, Que, Fran, que? Que pasa, Fran? Hostia, Fran, o que Fran. acabamos de topar. Tu lleguei, macho, la dices ver unha cousa espectacular. Fran, non Joder, vale. non seas canica, hostia. A ver, non fa nada. Me cago. Isto é unha especie moi exótica que se desarrollou aquí no país. E xa ao final xa se fixo autóctona. Mirade pa aquí, me cago. Hostia. Ai, me cago en Dios, Fran, non quero. Nacho, ven, joder, que non che fai nada. Graba aquí, joder. A ver, hombre. Mira pa aquí. Mira pa aquí. Que vamos de joder, isto é unha chulada. Cuidado, Fran, cuidado que... Mira. Que guai, está pequeno todavía, pero bueno. Isto é unha pasada, tío. Mira como anda. Mira pa aí, que ten as anteniñas para arriba. Mira que anteniñas ten. Pero que son, Fran? Este é un niño de gusanillo, joder, este é unha pasada, este é increíble, joder. Atoparse isto así no seu hábitat natural, isto é complicadísimo, joder. Eu sempre vexo nos chinos e nos Super 100, isto é unha pasada. Fran, se poden comer? Como moito podelo chupar. Isto hai que pelalo así, non sabes? Aí está. Isto xa non vale. Isto é proteína pura, isto é proteína pero pura. ¡Buah, puta pasada, joder! Isto, non sei se sabedes, vos vos lo contar eu. Aquí, cada rayita destas é unha estafa do PP. Hombre, que tal? Cuidáteme aquí, no meu momento de lecer, que estaba xogando estaba mirando... Bueno, vamos alá. Temos notificación de que un veciño de por aquí chamou porque había un niño de caipiriña por aquí. É un cóctel migratorio, unha bebida migratoria que ven do Brasil, sobre todo na época do verán. Cando empeza a facer sol, agárrase bastante fuerte nas terrazas dos restaurantes, nas terrazas do chiringuito, que velamos un pouco. Se unha bebida invasora se reproduce con algunha bebida autóctona de por aquí. O que vai pasar é que despois empezamos a ver cousas raras. Caipiriñas de albariño, caipiriña ou caipitrosca de licor café. Non podemos consentir esas cousas. Polo seu nome, cada un no seu sitio. 100 pipes con Coca-Cola. Se topamos o niño, ganamos o día. Veña, vamos. Cuidado aquí, Nacho. Cuidado aquí, que tienes medio torpe aquí, falta unha tabla. Hostia. ¡Nacho! ¿Qué? Atende aquí. ¿Qué pasa, Fran? ¿Qué pasa, Fran? Atende aquí. Ten cuidado, Fran. Atende aquí. ¿Eso qué, Fran? Estas son as pisadas. Cantas aí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isto está algo quente, Pode estar quente se as capilliñas son frías, Fran. No. Que acabas de salir do lavavajillas. Pero vamos a ver, Nacho. Quen é o experto aquí? Nos acaban de pasar por aquí, andan cerquiña. Veña, vamos. Escoitastes eso? Eu escoito o río. Non temble, Nacho, que me temble a imagen. Ponyo estabilicer. Aí sonou a shake. Vos sabedes lo que é o shake?
No. A ver, Nacho, ven para aquí. Vamos a explicar o que eu sei, que hai diferentes técnicas para mezclar os cócteles. Unha delas é o shake agitado enérgicamente, fuertemente, nun a Boston, non a 3 pezas, da igual. Non agosto. Non a Boston. Que en agosto. Pero outra é o mixing coa cuchara nun vaso mezclador, darlle dando voltiñas. É o que decía Yerbón, ti non te acordas de Yerbón cando decía agitado non revuelto. E depois hai outra cousa que se chama o rolling. O rolling... Stone. Rolling Stone. É unha técnica pois que se utiliza normalmente cos zumos para que non perdan a textura e consiste en botar dun vasiño para outro vasiño, dun vasiño para outro vasiño, dun vasiño para outro vasiño. Non me mova a cámara, coda! Que? Escoitastes eso? É un coche pasando, Fran. A mí non. Ai, peixinhos. ¡Nacho! Peixinho? ¡Nacho! Que? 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 Mira pa aquí, yo falo que te pediré al virgen. Que pasa, Fran? Ven pasa, ven acá. Yo tengo un cullito, me cago en Dios, que no tengo un cullito. Fran, ¿pero qué? ¿Qué pasa? Mira pa aquí, me cago en Dios. Atopamos los caipiriñas, atopamos los niños de las caipiriñas, chaval. Esto es una chulada, tío. Dios mío, mira. Mira pa aquí, Nacho, Dios mío. Los niños de las caipiriñas, qué bonitas son. Vamos a chorar de emoción que todo. Graba ahí, ven, Nacho. Están buenísimas. Están a pasada, Nacho. Están a caipiriña de aceitiña, claro que sí. Mira pa aí. Coas súas limas no baixo, co seu azúcar. Últimamente nos mandades moito ao correo do programa. En que se diferencia unha caipiriña dun mojito? Na máis que ten igual o vaso. Isto é unha caipiriña. A caipiriña está feita con cachaza. O primordial é... Cuidado non lle toques. O primordial é... Que ten que? A cachaza. Cachazas, es que ten a miña tía Lola. Esa ten unhas cachazas, tío. A cachaza, para que te entendas, é unha especie de aguardiente brasileño. Media lima, partida en 4, un pouquiño de azúcar, todo ese dumiño machacao, majao, 5 ou 6 centilitros de cachaza a según. E hai xente que lle bota soda para completar. Hai xente que lle bota tamén un poquito de angostura, de bitter, como se di a palabra, joder? Ai, a bitter casa a mí non me gusta, no, tío, non me axuda nada, tampouco me cago, o amargo. Como reconocemos unha caipiriña e distinguimos do mojito? Cuidado, Nacho, joder, niñito. Pois a caipiriña, como ben dixen antes, está feita con cachaza. E o mojito con que está feito, Nacho, a ver se o sabes ti. Con Coca-Cola, Fran, con Coca-Cola. Está feito con ron. O mojito é unha bebida que, bueno, pues efectivamente se dou en Cuba nun sitio que se chamaba La Bodeguita del Medio. Cambia no ron e cambia na hierbabuena. Que hai moita xente que che di "É que eu botei algo de menta". Tamén vale, ámbrete, non nos vamos a poñer exquisitos agora. Vamos a deixar tranquilos, que xa parece que se están cabreando, Vamos a seguir polo monte a ver que máis atopamos, veña. Vamos a ver se topamos por aquí agora algún mojito, porque xa a veces in situ, a diferencia do mojito para a caipiriña. Todo será pola cerveza e un bocadillo de despois. Pero non nos van pagar sueldo. Eu sí cobro, ti non cobro, non? Non sei. Bueno, seguramente... Bueno, en bocata de calamar. En pan de baguette, eso sí. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Me cago en Dios. Agóntate, Nacho. Cuidado, Nacho. ¿Qué pasa, Fran? Cuidado, por favor, Nacho. Fran, ¿qué pasa? No te acerques. Voy a ir por ella, Nacho. Nacho, no te muevas de dicha, no te muevas, Nacho. Fran, ¿qué pasa? No te muevas, Nacho. Fran, cuidado, Fran. Fran, ¿pero qué hay? ¿Qué hay? ¿Un caimán, Fran? ¿O qué? Voy a ver si ando un cuñito, te digo. Fran. ¡Hostia! ¿Qué hay? Cuidado, Nacho, vete para atrás, Nacho. ¿Qué es eso, Fran? Cuidado, que vamos a sacar para ahí, cuidado. ¿Qué va a atacar, Nacho? Cuidado. Ahí está. ¡Ay, me cago en la mar, Fran! Ahí está. Y esto, no te acerques. No te acerques mucho, Pon inmovilizar, cuidado. Cuidado, Mira para ahí, chaval. Cuidado que no te morda, Nacho. Estoy muy... Si te cuspo veneno, estás perdido, Detrás mía siempre, Nacho, cuidado. Fran, pero estudiante, carajo, Fran. No te escapes, Fran. Vamos a explicar. A ver, para a xente que nos escribides no Facebook e nos decides que tratamos mal as bebidas. Eu teño mobilidade, eu non lle estou facendo nada, non lle fago daño ningún, Está aí mobilidade, está quietiña. Pero eso que é, Fran? Este é unha ida de olla de algunha multinacional e intentaron facer mojitos así embotellado, Isto non. Este é unha especie totalmente invasora, un mojito é un mojito de toda a vida, isto non se pode tratar así de mojito, Fran, cuidado, tío. Cuidado, que cuspe, cuidado. Cuidado que se cuspo Fran, veneno. pero cuidado, Estamos perdidos, Eu casi me da, Cuidado, Ten cuidado.
cuidado, non te acerques moito, Nacho. Se isto che toca unha gota deso que acaba de cuspir, que xa non sei se me tocaría a min, que teño aí a navalla no coche e corto unha perna, non pasa. En 20 minutos estamos perdidos. Como non topemos un hospital aquí a redonda, infleseme a papada, saco a barriga, en media hora empezo a falar polos codos, exaltación de la amistad, eres mi mejor amigo, chiquieto non lle cobres pago eu. Isto ten un peligro. Me cago en Fran, Cuidado, Nacho. Vamos a devolver ao seu hábitat, vale? Vale. Isto é unha pasada, que nos pase isto no primeiro programa é unha... Vamos. Cuidado. Cuidado, Fran, está mollado, cuidado, Fran. Ve. Va, Fran, cuidado. Sal de ahí, que si hay con cocodrilos, cuidado, Rápido me está jodiendo, non ves? Bueno, chavales, pois esta foi a nosa primeira aventura neste Wild Cocktail. Atopamos o niño das caipiriñas, o niño de Josenillo. Atopamos unha especie que está prácticamente en peligro de extinción. Vémonos no próximo programa de Wild Cocktails. Agora vou cajar que non podo máis, Nacho, me cago en Dios.